hubo sobre incendios en Ourense na que eu participei, pois porque estuvo bastante interesante. Pois claro, eu notaba que había xente que lle costaba entender que hai aspirantes a relevar. E bueno, pois un pouco Iván, que é profesor aquí nesta escola, na rama da economía agraria, e eu sobre todo tuve moita vinculación con el nun viaxe que fixamos a Nova Zelanda pois hai aproximadamente 11 meses, non? Sí, que foi moi instructivo, moi interesante. E Iván era o que tomaba as notas e facía as fotos. Iván, cando que ides. Moi ben, pois moitas gracias, Eloi. Bos días a todos e a todas. Bueno, eu tamén vos vou a comentar, son o moderador desta sesión, que é unha dinámica interactiva de achegarnos ao relevo xeneracional. Entón vos comento a dinámica. Temos unha hora escasa. Vale, a primeira parte vou poñer eu unha presentación de 15 minutos sobre unha aproximación tamén ao relevo, problemática do relevo na ganadería aquí en Galicia, e despois lle daría a palabra a 5 testimonios que nos van a comentar en 2 minutos brevemente cal é a súa posición ou a situación que teñen con relación ao relevo, xente que vai a entrar e xente que está nunha saída. E xa acabaríamos a última parte da dinámica, aproximadamente media hora, pois facendo un taller no que nos separaremos, 5 grupos, e aproximadamente 10 por cada grupo, profundizaremos en como están abordando as problemáticas. E xa iríamos ao café, despois de volta teríamos un coloquio onde poñemos en común as notas que collemos nos grupos. Vale? O sea que se vos parece xa comezo. Bueno, pois a miña presentación vai estar estruturada en 4 partes. Unha primeira moi breve de tratar de aproximarnos á problemática, por que problema do relevo xeneracional. Nunha segunda parte tratarei de ver cal é o estado da cuestión aquí en Galicia e para elo tirarei dun recente informe publicado no Foro Económico de Edelmiro López e de Francisco Ónega. Na terceira parte, moi breve, pois tratarei de poñer de maneira práctica a relación que garda en ganadería de vacún de leite e de vacún de carne a falta de sucesión co abandono. E xa na cuarta parte, o que dicía Eloi, vou tratar de poñer como 2 ferramentas, unha moi breve, que é a recente creación do Banco de Explotación da Xunta de Galicia, unha descripción breve, e en segundo caso, a figura do Share Milking de Nova Zelanda, que tivemos ocasión de vela o ano pasado. Entón xa, unha primeira definición do problema, cal é o problema do relevo xeneracional. Bueno, pois eu atopei esta. Podemos estar máis ou menos de acordo, sería unha falta de novos que queiran ou poidan incorporarse ou traballar no campo en sustitución de xeracións de maior idade que están xubilándose e están saindo. Entón eu isto plantexo como un problema de equilibrio entre entrantes e saíntes. É o que poño aquí abaixo. Collo datos de incorporacións dende o ano 16 en Galicia a 2023, 2.700 incorporacións, e datos de peche de granxas nese período, 33.000 granxas. Co cal, o ratio de 12 granxas que pechan por cada unha incorporación. Vale. O principal efecto que provoca o relevo xeneracional, bueno, pois a pérdida de explotacións e con elo a pérdida de transmisión de recursos, como a terra, con evidentes impactos no eido económico, no tecido social e no ambiental. A magnitude do problema do relevo, bueno, pois vemos que é diferencial en función do que sería a dinámica da comarca ou do territorio e tamén é diferente en función da especialización agraria ou gandeira. E no relevo xeneracional interveñen varios factores. Os máis importantes, o envellecemento da poboación, o despoboamento, pero tamén hai outros como a rendibilidade económica, a terra, a falta de asesoramento, debilidade do asesoramento ou a pérdida de servizos de calidade. Segunda parte, brevemente, bueno, aquí tiro do informe que vos dixen antes e vou poñer unha serie de variables para tratar de achegar o problema do relevo aquí en Galicia, no agrogalego. Primeira tabla que me parece moi interesante é como evolucionan os ocupados no sector agrario durante os últimos 40 anos. Que o que vemos aquí, veríamos Galicia e España ao lado. O primeiro que vemos é que en 40 anos, tomando valor C no orixe, vemos que case hai un 90% de reducción de traballadores no sector agrario en Galicia, o cal é correlativo tamén á pérdida de explotacións. Que sucede se nos comparamos con España? Bueno, pois en España tamén houve unha reducción de ocupados na agricultura, un pouquiño máis moderada, 60%, pero dicir que en Galicia, ainda a comezo dos anos 80, o plantexábamos como un territorio entendido en clave agraria. E xa no último decenio, dende o ano 2016, sí que se parece observar unha certa recuperación dos ocupados na agricultura.
E, ademais, constatamos, comparando estes dous períodos, ano 16 co ano 2024, un certo envellecemento dos ocupados, unha certa masculinización dos ocupados e tamén unha maior contratación ou asalarización dos traballadores. Segunda variable que poño aquí para ver o impacto do relevo, pois é a estrutura de idade dos xefes de explotación. Aquí se consideran xefes de explotación a quen administra e xestiona diariamente a granxa. E o que vemos é que a estrutura de idade nos ven a reflexar moi ben o problema do axuste. E aquí temos diferentes estruturas, titulares novos de menos de 25 anos ata titulares de máis de 65 anos. E o que vemos é que en Galicia case a metade dos titulares xefes de explotacións teñen unha idade igual ou superior a 65 anos, o cal parece excesivo. E despois vemos, se nos comparamos con España, pois que tamén hai un problema en España, é dicir, baixa hasta o 42%. E a nivel europeo que temos? Pois en Europa tamén hai este problema. A idade media a nivel europeo é de 57 anos e tan solo un 10% dos titulares teñen menos de 40 anos. Decir que recentemente se acaba de aprobar unha estrategia europea para facer loita contra o relevo xeracional e se plantea, entre outros obxectivos, para 2040, duplicar esta cifra de xóvenes, chegar ao 24%. E como varía esta estrutura de idade dos xefes de explotación, por exemplo, en función do tamaño económico da granxa? Pois é o que trato de poñer aquí. E o que vemos é, aquí teríamos granxas que ingresan pouco ao longo do ano, tan solo 2.000 euros, granxas de pequeno tamaño, e granxas que ingresan 50.000 euros ou máis. E o que vemos é que a idade do titular garda relación co tamaño. É dicir, titulares envellecidos con máis de 65 anos tan solo son un 10% nas que cobran máis de 50.000 euros o ano. E serían un 70% nestas de aquí. Co cal, o problema do relevo tamén influe de tamaño. E, por último, nesta parte, que sucede ca estrutura de idade dos xefes de explotación en función da especialización económica de a que se dedican? Pois tamén hai unha relación. Os titulares de explotacións gandeiras, como vacún de leite, vacún de carne, porcino ou avicultura, teñen titulares menos envellecidos. É o que poño aquí. Terceira parte da miña presentación. Pois, para esta parte o que trato é de establecer unha conexión entre que non haya sucesión nunha ganadería, nunha granxa, co abandono de granxas. E para elo tiro de información dun estudio que coordinei, unha tesis que dirixen en Cantabria, ante a falta de datos aquí en Galicia. Pero por proximidade considero que son relevantes. Este estudio collía datos do ano 2016 de a totalidade de granxas, por medio dunha elevación das ganaderías de leite de Cantabria. E o que víamos é que esta era a idade media, hai 10 anos, 52 anos, das granxas leiteiras de Cantabria. E se lle preguntaba, pois, aqueles que tiñen titular envellecido, se iban a ter sucesión ou non tiñan sucesión. E o que detectamos é que un 40% das ganaderías de Cantabria de leite non tiñan sucesión, o que serían 550 ganaderías. Eu aquí vou facer un exercicio de cálculo. É dicir, tiñamos 1.392 ganaderías leiteiras en Cantabria nesta campaña 15-16, hai 10 anos aproximadamente. Se descontamos estas que din que non teñen sucesión e que é previsible que abandonen, me podo preguntar, pasaron 10 anos, cantos hai agora? Me vou o dato de entregas do FEGA, do último mes de agosto, e o que vemos que en Cantabria hai 750 ganaderías. É dicir, que en boa medida abandonaron as que decían que non tiñan sucesión. Como conclusión, en vacún de leite, a falta de sucesión ou de relevo conleva un peche da granxa, un abandono da actividade. E o que fixen é o mesmo exercicio, pero para vacún de carne. Con todas as ganaderías que había en Cantabria, elevamos a mostra, salían 4.113 ganaderías, vemos que a idade é un pouquiño máis nova, un ano máis novo titular, e vemos que isto baixa o porcentaxe dos que non teñen sucesión, ata un 27%. Pero, me salirían aquí os cálculos que non terían sucesión 1.124 ganaderías. Mesmo exercicio, parto de 4.113, vai haber 1.124 que probablemente abandonen, entonces me fago as contas e direi, pois actualmente teremos do orde de 3.000 ganaderías de carne en Cantabria. Pero que sucede? Cando vou a ver o último informe sectorial que hai a nivel estatal con datos de Sitran do ano pasado, o que vemos é que en Cantabria hai 5.500 ganaderías de vacún de carne. É dicir, non baixaron, subiron. Entonces aquí, como conclusión, pode ser de que a falta de sucesión en actividades como vacún de carne pois non conlevan ao abandono e poden influir outros factores, como pode ser que a carne sexa unha actividade de refuxio do leite,
que é unha actividade que se presta moi ben para compaxinar con outra actividade lucrativa, con outro traballo por parte do titular, ou incluso con outra fonte de pensións ou de ingresos. E xa acabo ca cuarta sección, que serían ferramentas ou posibles solucións para contrarrestar isto do relevo xeneracional. Rapidamente, a primeira deles, banco de explotación, o que pon a páxina, dicir que o banco de explotacións é un instrumento público de intermediación que está contemplado na Lei de Recuperación de Terras de Galicia como unha medida e que ten como finalidade facilitar, poñer en contacto titulares que abandonan a actividade e persoas que están interesadas en incorporarse. O obxectivo, garantir a continuidade da explotación e o relevo xeneracional. A inclusión dunha explotación no banco de explotacións se fai previa solicitude do interesado, do que vai abandonar a actividade. Canto tempo? Pois máximo pode estar 2 anos, desde que abandona. E a persona titular da explotación deberá indicar relacións de bens que pon a disposición do que quere entrar e tamén, se quere, pode poñer un precio de venta ou un precio de alquiler. E a verdade é que ten unha páxina bastante intuitiva, te ubicaría a nivel xeográfico de Galicia onde están localizadas as granxas e che pon as características delas. E se queredes ter máis información deso, bueno, recentemente se puxo esta nova na Voz de Galicia onde informa do primeiro ano do programa do ano pasado. Vale, saliu fai 2 semanas. E xa lle vou dedicar máis tempo ao que é a segunda ferramenta, o Share Milkings de Nova Zelanda. Dicir que a información que poño aquí procede do Dairy New Zealand. O Dairy New Zealand é un centro de asesoramento independente que pagan os gandeiros e que tamén fai investigación e formación. Bueno, que é isto do Share Milking, para que non o coñeza? O Share Milking é un sistema específico do sector lácteo de Nova Zelanda e facilita o acceso ou aproveitamento compartido dunha granxa entre 2 partes. Por un lado están os propietarios da granxa, propietarios que teñen as terras e que teñen as instalacións, basicamente instalacións de ordeño, e a outra parte deste contrato, desta asociación, serían os que queren iniciarse na actividade agraria, nas explotacións de leite. Entón, o Share Milking favorece a continuidade dunha explotación entre 2 partes, que poden ser ou non familia. O Share Milking ofrece aos entrantes unha vía para adquirir habilidades, adquirir formación, coñecemento, un tempo para que se vaya transmitindo todo isto e asentando, e tamén unha vía para xuntar capital, para poder financiar investimentos e, en última instancia, quedarse ca granxa. É unha vía de acceso progresivo á propiedade dunha granxa. Como se leva a cabo o Share Milking? Bueno, pois, o propietario da granxa e os entrantes, lle denomina así, se convirten en socios, é unha relación contractual, é dicir, hai un contrato. E neste contrato consta a porcentaxe de participación tanto dos ingresos como dos custes. Cal é a duración dos contratos? Bueno, pois o habitual son contratos de 3 anos. Estos contratos son prorrogables, pero pode haber contratos de 5 anos, de 10 anos ou incluso indefinidos. Cada contrato, pois, pode ser lixeramente diferente, xa que ambas partes negocian proporción de ingresos, proporción de custes. E tamén é fundamental nos contratos acordar producións promedio que se esperan ter, sistemas de produción, o plan de pastoreo, suplementación e certos mecanismos de protección nos contratos, de pagos mínimos, por exemplo, frente a factores adversos, como unha sequía ou crisis de baixos precios do leite. Que modalidades hai de contratos de Share Milking? Bueno, pois vou poñer 2, e se establecen en función do que aporta cada unha das partes. A primeira delas sería mellor a vía de entrada dun Share Milking, dun novo entrante, sería o denominado contrato 75-25, donde o entrante non pon o gando. O propietario da explotación, que é o que pon? Pon a terra, pon as instalacións, basicamente do ordeño, e pon o ganado. E o entrante novo, que é o que pon? Pois únicamente aporta a súa man de obra e tamén pode aportar a maquinaria. Que recibe o entrante? Pois o entrante durante ese tempo recibe unha porcentaxe do leite, do que ingresan polo leite, por exemplo do 25%. E os custes os negocian as 2 partes. Despois xa vos poñerei un exemplo no outro tipo. Neste tipo de contrato é fundamental a transparencia e o entendemento, e son contratos de menor flexibilidade, pero son de fácil entrada. É un bo acceso para quen desexe iniciarse na produción de leite cunha inversión mínima ou prácticamente mínima.
a relación 75-25. O habitual do share milking son este segundo tipo de contratos, relacións 50-50. É un dos contratos máis habituales, como dixen, o propietario da granxa que o que aporta? Pois aporta terras, aporta instalacións. E o que entra na actividade do contrato que aporta? Pois aporta o traballo, o seu traballo propio, e tamén o salariado, e tamén aportaría o gando e a maquinaria. Neste caso se reparten a partes iguales os ingresos do leite e comparten parte dos custes que teñen que ver ca produción de forraxes, ca alimentación ou ca auga. O que entra, ademais, debe de cubrir custes de electricidade, da saúde do animal, de limpeza, a man de obra que contrata e a reparación e mantemento da maquinaria que aporta. E o propietario da granxa, que é o que cubre especificamente? Pois cubriría custes de reparación e mantemento das instalacións e tamén do terreno. Neste tipo de contratos se desexa unha propiedade da granxa, ou sea, o propietario da granxa o que busca é relación beneficiosa para ambas partes, que este integrado, pois que o entrante progrese e que adquira coñecemento e interese pola granxa. E xa acabaría, me quedan 2 diapositivas, falar de peculiaridades que tamén nos chamou a atención no caso do share milking. En última instancia, a vía final, o mellor do share milking é que o entrante se quede ca granxa, que colla toda a granxa. Para elo, pois é fundamental a financiación. E aquí sí que adquiren un tipo de préstamos que é o modelo americano, no que eles collen financiación, lle pagan a granxa o propietario e durante todo ese tempo pagan intereses e ao final devolven o capital prestado. Vale? É un sistema caro de pago de préstamos. Pero contan co apoio financiero do sector ali en Nova Zelanda, dos bancos, porque ao final teñen a garantía da terra, que é o que les permite pois, recuperar esa inversión. Vale, para que nos fagamos unha idea, unha hectárea de terra en Nova Zelanda pois ven andando por 30.000, 40.000 euros a compra. Vale, que máis curiosidades? Pois o propietario das terras e instalacións é quen escolla a industria láctea quen venderlle o leite. Vale, non hai moitas alternativas. Ali, 80% do leite o concentra a cooperativa Fonterra. Vale. Unha vez que o propietario cobra o leite, fai o reparto co entrante, co novo entrante, e así na cantidade estipulada. Vale, no caso de concentrar a produción na primavera, a produción de leite, pode haber uns meses no que as vacas non produzan. Vale, hai lactacións curtas, entonces aquí tamén sí que hai mecanismos no que o entrante establece un pago compensatorio porque non hai produción de leite, non vai haber cheque ao propietario. Que máis? En Nova Zelanda é habitual que un gandeiro teña participación en máis dunha explotación baixo estas figuras de share milking. Ali víamos, tiñan 2, tiñan 3, é dicir, tiñan unha visión empresarial, moi empresarial. Un de 9 e un que utilizaba helicóptero. Vale, outra peculiaridade, cando hai un exceso de gando, pois o mellor tes máis gando da recría que precisas, ou os terneiros, quen xestione este cobro é o entrante, porque é como quen pon o ganado. Vale, o exceso entrante. E aquí vos poño datos do ano pasado, vale, que tipo de granxa predomina en Nova Zelanda? Pois había unhas 10.500 granxas, o 55% pois, tiña unha titularidade que era un propietario, xestionaba a súa granxa, pero o share milking ten unha relevancia ali, un peso dun 30% das granxas en Nova Zelanda. Este tipo de contrato, de acordo entre dúas partes. E as granxas alquiladas un 15%. E aquí xa vos poño cal é a evolución recente de últimos 10 anos, tanto en produción de leite en Nova Zelanda. Vale, a produción de leite en Nova Zelanda está estabilizada en 21 millóns de toneladas, que serían 3 veces a produción de leite de España. Pero vemos aquí de que nas granxas hai unha certa reducción, vale, dun 13, dun 15%, que serían de 12.000 a 10.500. Eu fixen este cálculo para España, en España estamos no 50% de pérdida de granxas de leite nos últimos 10 anos. E xa acabo con estas 3 imaxes, das 3 granxas de 11 que vimos, pois que me chamaron a atención para poñervos aquí. Vale, vos podedes fixar abaixo no tamaño das granxas, era un tamaño medio, 500 vacas, 250 a 300 hectáreas de terreno. A primeira delas era xestionada por Steven e Vera. Steven tiña formación de enxeñeiro agrónomo e ela pois, estaba en excedencia, era unha enfermeira. Tiñan 3 fillos, é dicir, en principio queda moito para a sucesión, pero teñen aí relevo. Eles, por exemplo, eran propietarios de granxa desde o ano 2020, pero antes do 2020, desde o 2012, estaban nunha fórmula share milking 50-50 cos pais de Steven. Pero, no 2020, comproulle a parte aos pais e se fixo propietario da granxa. Segundo caso,
A granxa xestionada por Grant, o pai o máis maior, é cero. Esta granxa, en decembro do ano pasado, Grant estaba preto de xubilarse, lle quedaban 4 meses. A relación que tiñan ele e a súa muller co fillo era 75-25. El poñía o traballo. Pero tan pronto se xubilara, ele iba a pasar unha relación 50-50 co fillo. É dicir, ele iba a deixar de traballar e cobraba a metade dos ingresos do leite. Terceiro caso, terceira granxa. Pois é a granxa de Darryl e Debbie. Esta é unha granxa con vacas Jersey, ecolóxica, e o que nos chamou a atención é que tiñan un sistema, unha sala de ordeño rotativa de 40 puntos na que ordeñaba 300 vacas. Pero fixeron unha inversión moi grande con 4 robos de ordeño Lely e unhas instalacións que parecía unha industria láctea. Tan só levar a luz lle valeu 50.000 euros hasta ali. É dicir, superaba facilmente 1 millón de euros a inversión. E fixemos a pregunta de se tiña sucesión ou non. E o que nos dixo ele é que tiña 2 fillos que eran programadores informáticos que estaban bastante contentos no seu traballo e que non nos quería agobiar, pero non estaba preocupado. Eu creo que ele, no momento de xubilarse, tiña pensado apoiarse nun destes sistemas de share milking. Entonces, invertiu na explotación e está dando máis valor. E nada, con isto xa rematei. Entón, se vos parece ben, como facemos agora a dinámica, é que vos invita a subir os 5 testimonios arriba e despois cada un de vos facedes unha breve presentación de 2 minutos, decides quen sodes, de onde vides, e en que situación estades frente ao relevo, se incorporación ou abandono, e como vedes vos que está sendo este momento para vos, é dicir, como vos está indo. 2 minutos, vale, brevemente, despois xa profundizaremos no taller. Vale, entonces, José Julio Quindós, se quere subir, José Antonio Díaz, José Manuel Lezo, Xavier González e Alejandro Villa e Tamara Fernández. Podedes subir, vos sentades e intervires. Bueno, soy José Julio, soy de Barcelona, llevo aquí viviendo pues 3 añitos y bueno, todo empezó por hobby. Me compré un par de ovejas, un par de cabras y bueno, mi intención pues es ir ampliando. Ahora de momento tengo poca extensión de terreno, pero mi intención es poder ir cogiendo más extensión, ir ampliando la ganadería y tirando para adelante. Bos días, son José Manuel Lejo, teño unha explotación de leite en a Pastoriza e, bueno, no meu caso sería unha explotación que está ubicada ao abandono ou non ter relevo, unha explotación de 60 vacas en leite e non nada máis. Hola, eu son Tamara, estou graduada en Nutrición Humana e Dietética, teño un máster en Innovación en Nutrición, Seguridade e Tecnoloxía Alimentaria e cando estaba traballando en control de proceso nunha industria láctea decidí deixalo todo e seguir ca explotación de leite que tiñan nosos pais. Incorporámonos en 2023, meu irmão e eu, edificamos unha nave nova e agora levamos un ano traballando ali os 4. Buenas, eu son José Antonio Díaz, conocido por palillos que non me conocéis. Pois tuve unha explotación durante 30 e pico de 40 anos. Ahora estou fastidiado da columna, deron unha incapacidade permanente. E así colleu de momento a explotación unha irmá que teño, que é 2 anos máis nova. E despois teño un irmão que é 9 anos máis novo. E teño 4 sobrinhos e non sei como será o futuro. Pois moi ben. Bueno, Kiko, entón non facemos preguntas agora, nos reservamos para indagar e conversar con eles. O que podemos facer é distribución de grupos. Podemos facer isto dun xeito moi familiar e sen improvisado para o caso de flexibilidade e colaboración que seguro que nos proporcionades. A idea é facer agora 4 grupos de conversa, é dicir, para que haxa conversas con eles 4 dun xeito máis familiar e máis íntimo, por así decirlo, vale? Cal é o objetivo destas conversas que imos ter agora de media hora? Pois indagar máis, é dicir, que vos, os que participedes, indaguedes máis no caso
na situación vital de cada un deles, nos que están pensando na retirada profesional, pois ver cales son as posibilidades, que condicións se teñen que dar para que esa explotación tivese continuidade, e nos que están entrando, xa lanzados ou a piques de lanzarse, pois ver un pouco as motivacións, os atrancos, os apoios, tamén é clave de identificar cales son as vías para favorecer ou apoiar aquelas persoas que se incorporan. Sí? Entón, de inicio, non vimos a darnos a oportunidade de escoller a que historia e decir, vou facer aquí eu en plan rápido pero efectivo. Imos a facer, son 4 grupos, entonces, eu creo que se poden quedar 3 grupos aquí. O que imos a facer, as persoas, os grupos que vos quededes aquí, pois con posibles aquela mesa, vedes ali unha mesa con café, imaginade. O outro grupo, café vai estar en breve vos diremos que podedes buscar un café e traerlo para dentro, vale? Outro grupo se queda aquí no medio, vale, intentade ides a facerles preguntas, ides falar con eles, intentadevos adecentar o vosso espazo para que se están cómodos. Outro grupo se queda deste lado, e un grupo se vai con Belino a unha sala que temos aquí ao lado. Vale, en cada un dos grupos imos estar alguén de nós tomando notas para despois compartilas máis despois do café e un pouco tratando de axudar a que a conversa non decaiga, ainda que creo que iso non vai a ser a problema. A idea é, en cada grupo, en cada un dos 4 grupos, si pecha eso, había como dos membros, había 2 persoas, un que anotaba e outro que fomentaba o debate. Entón, o que vos pide que cada un dos que anotaban que veñades a comentar as ideas de solucións, motivacións, expectativas de cada un dos 4 grupos. Sí. Vale, entón, se vos parece comezo eu, despois pois subiría Maro e a quen lle toque. Vale. No meu caso era unha ganadería da Pastoriza, vale, era de José Manuel Lejo. José Manuel Lejo ten 60 anos, para que vos ubiquedes. É unha explotación de vacún de leite, ten tamaño de 60 vacas en ordeño e unhas 22 hectáreas. A explotación está relativamente un pouco alonxada da casa, vale a 100 metros, algo menos, é dicir, non está pegada a casa. E as instalacións máis recentes se fixeron no ano 2005. Vale, el ten a recría contratada na granxa Gallos o Castro e ten un problema, o problema que se plantea que daqui a 5 anos se vai a xubilar e inda que ten 2 fillos non ten sucesión, non vai a continuar ca granxa. A nivel económico, recalcou que a granxa é viable económicamente, non ten débedas, non ten préstamos que condicionen a viabilidade. O interés que ten José Manuel é que lle gustaría que a granxa seguise en actividade, está aberto a calquer tipo de colaboración, non ten apegos afectivos en que o mellor lle traballen as terras e que queira el impoñer ou facer a súa maneira, total liberdade para quen queira coller a granxa, e non contempla pasar a carne en 5 anos, é dicir, se non sigue pecha. Obstáculos que ve el, bueno, pois el tuvo obstáculos, tanto el como a xente da zona, obstáculos a hora de ampliar, por cuestións de patrimonio, por tema de licencias, de permisos, o cal pode ser tamén un obstáculo para a xente que entre, por proximidade a unha capilla, vale, tema patrimonial. Solucións que estivemos explorando con el. Por un lado, consideramos de que é importante de que os gandeiros e as novas incorporacións incrementar a concienciación do papel que fan para a sociedade, é dicir, que se sintan empoderados, orgullosos. Entón, calla por aí certas campañas ou certa educación, concienciación. Despois, podíamos ver que a figura de contrato share milking que expuxen eu antes, que podría ser unha solución, a pesar da limitación de tamaño, de quedarte con 60 vacas, pero mellor lanzar un proxecto de transformación ao mellor do leite, derivados, queixos, complementario na granxa. Poderá ser. Despois, puxemos como solucións de que a ferramenta de banco de explotacións que se deberá de mellorar, sobre todo na efectividade real de intermediación, porque hai necesidades de xente que se quere incorporar e tamén hai granxas que están noutra tesitura, pero en cambio a veces o proceso parece demasiado lento ou que se perde polo camiño, é dicir, que se mellora a efectividade da intermediación.
E despois, que falta unha mesa de negociación e falta as antiguas figuras de desenvolvemento gandeiro ou extensión agraria que se perderon nos anos 80. Pois o mellor un papel máis activo deso. Foi todo o que podo dicir. Entonces convido o seguinte, despois o que facemos cando falemos os 5 que tomamos notas, os 4, que eles respondan se están de acordo ou non co que dixemos, que as notas de síntesis da vosa granxa. E despois de que vos faledes, turno de preguntas para o resto. Vale. Onde está? Os valedes. Ubicación. Entón, Mar, te animas ti ou Víctor, por exemplo. Vale, pois a nosa explotación, bueno, a nosa non, é a de José, xa casi me involucro xa eu tamén na incorporación. Veo de Barcelona, xa sabedes, os pais son de Cervantes, se me equivoco, me dis. E ten solo por hora 3 cabras e 7 ovellas. En ecolóxico quere facelo todo, 6 hectáreas de superficie e quere compatibilizar o traballo del, que non sei en que traballa, tampouco lo preguntamos, e a explotación en un futuro. Nos centramos bastante, botei algo de menos que no relevo e todas estas cosas nos entrantes, pero non se falou moito deso. El di que veu para aquí porque tiña raíces, tanto os avós como os pais, e que está na zona buscando xente que se xubila para coller máis terra, me parece, non? Despois, problemas. Eu creo que son os de sempre. A administración. Sino que me corrixa, non? Moitos problemas de descoñecemento dos trámites, axudas, desconoces totalmente as axudas que hai, a administración non foi a axudalo, non tuvo ninguna visita, me parece, e despois tamén falaron algo dos problemas que lle preocupan, que poden ser como os grandes carnívoros, que creo que Andrés por aí lle preguntou, dixo que para el non era un problema porque había as cercas como un remedio, e despois as axudas das institucións que nos adaptan para nada á incorporación de estes pequenos novos entrantes que teñen poucas cabezas. E máis ou menos é o que se falou, creo. Sí. Mar, se subes ti. Vale, pois eu, calquera dos que estaba se me olvido de algo, aportade. Eu estivemos con Palillo, e é curioso porque cando vos escoitaba falar da pastoriza e do leite, que son las joyas de la corona da produción agraria galega, e as dificultades que había para a sucesión, o caso de Palillo, que carne na montaña. Cerredo onde está? En Navia ou en Navia? Sí. Entre Navia e Cervantes, para que os que non... Claro, para que vos situedes. Pois é un caso dunha persona que se xubila e que, sin embargo, ou polo menos eu o percibín así, eu creo que o percibimos todos, non vai a ter ninguna dificultade para a sucesión. Cerredo, a pesar de estar en esa zona, é unha parroquia na que houve unha recuperación da actividade gandeira e hoxe en día o que temos é unha superficie que está xestionada con usos gandeiros e el tuvo no seu momento máis de maior número de cabezas, 45 nodrizas, e foi progresivamente disminuindo polos problemas que nos comentaba antes. É unha explotación pequena en terra, 20 hectáreas en propiedade máis unhas 10 que ten arrendadas e está complicado incrementar máis. Polo tanto, el o que ve é que a saída para esa explotación está na xestión a tempo parcial. Ten 4 sobriños e considera que o futuro é que a cabana se adapte á terra. É dicir, ir disminuindo a cabana hasta que se axuste a esa terra que ten disponible e que sexan os seus sobriños e sobriñas
que traballan en outras cousas que de maneira asociativa xestionen esa superficie, e ademais que o ve bastante factible que sexa así. E é a forma na que el cree que desexaría que se fixera a sucesión. No caso de que algún deles non, o sea, que eso non fora factible, cree que non habería demasiado problema en poder alquilar as fincas e a explotación. É dicir que, nese caso, o tema da sucesión, ou polo menos así nos quedamos todos coa idea que estaba bastante garantida. Sí, ou me equivocabas tú, pero eu vexo así. Moi ben, moitas gracias, Mar. E agora lle tocaba a Guillermina ou a Isabel, non sei. A min? Bueno. Seguro? Sí. Vale. Pois nos estivemos con Tamara, pero ti tamén se queres colaborar, podes, sí, que igual me deixei algo. Tamara, como falou, estudou nutrición e dietética, despois un máster no mundo da transformación. No ano 2023 decide incorporarse xunto co seu irmán a explotación familiar. E aumentar un pouco o número de cabezas e incorporar 2 robots de ordeño para mellorar un pouco o manexo dos animais e, conciliar un pouco coa vida e cambiar un pouco o que tiñan os seus pais, o modelo que tiñan os seus pais no pasado. Nunca pensara en incorporarse, pero despois de un tempo traballando, de que o seu irmão moitas veces lle dixera que se incorporara con ela, pois vi uno como unha posibilidade, decidiu facelo, tamén vendo que os seus pais, están un pouco próximos á xubilación tamén. Un pouco a futuro, pois algúns dos retos son quizáis aumentar, pero teñen un reto que é atopar terra preto, que algúns veciños propoñen, e incluso se propuñan na nosa mesa, o feito de que haxa explotacións próximas que se vayan a xubilar e que o mellor non teñen relevo, o sea, o relevo é tanto un problema como unha oportunidade, a falta del. Entón, pero claro, todos pensan o mesmo, non? Xa aumentarei cando o resto se xubile, pero si os que se xubilan están buscando, sigue habendo aí ese problema. Tamén se puña a outra cara da moneda, non? A veces o reto non é aumentar demasiado, senón poder manexar ben e ter as túas vacas e coñeceras ben. Tamén hai outros retos importantes que ter man de obra, porque ao final é unha explotación familiar, pero nunca se sabe dentro dos anos como van a manexar. Ao principio, quizáis un dos problemas era, tú dices que nunca, a túa nai non lle gusta que digas, pero que se levabas máis a cabeza cando dicíais que vos queríais incorporar, pero que agora que ao paso do tempo ven que isto funciona, e isto pode ser un moi bo exemplo para xente que dubida en incorporarse ás explotacións familiares, non? Ao principio que non, pero tú, conseguiche superar isto de que papá e mamá non vos deixan, agora demostrar que tamén podedes estar con eles ali na explotación e que é viable. Ainda que ao principio te arrepentiras por o manexo e por todo isto e polo descoñecemento. Preguntouse un pelín pola transformación, pero creo que non deu tempo por si ao mellor era unha idea que tiñades así pensada. Creo que non queda nada máis. Sí, algo que decías que botabas de menos, que era que ao mellor houbera un papel máis de acompañamento fora da familia, non? Da administración, ou preguntouse así un pouco polo miúdo. Unha guía, non? Decías que botabas de menos unha guía que che pudera axudar, que non foran eso, e que houbera aí unha mediación entre a veterinaria, a túa nai, ti, e así un pouco un acompañamento máis externo. E creo que está todo, non sei, Isabel, si... Pois xa está. Silva. Moitas gracias, Guillermina, xa estaría... No, era simplemente que collera a Tamara o teléfono que non se lle oía. Pois o que vamos a facer agora, antes de nada, agradecervos por estar aquí. Eu case diría un aplauso para eles por participar.
e cedervos a palabra por se queredes, estades de acordo ca síntesis das notas, se queredes facer alguna matización, alguna observación, e despois xa pasaríamos o turno de preguntas pa xente da sala. Entonces, se anima alguén a decir algo? Gracias a vosotros. Pois logo pasamos a preguntas. Canta xente, vamos contar, porque non temos outro tipo de... Os datos estámonos ahora facendo con eles, pero, bueno, en fin, teño que dar un dato tamén eu ao lugar que imos comer. Que xente imos ir comer? Canta xente, para ter unha... A ver, todos os que vayamos comer. Que todos. 1, 2, 3, ti non vas comer? Sí. 3, 4. 4, tú tamén? No, tú non. Teño brigas familia. 4, 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30, yo digo, por aí. Vale, voy a decir entre 30 y 35. Parece. Bueno, espera, que queda outro pequeno detalle. Hoxe, menos unha xente que vamos invitar, que son todos os participantes, pois o resto, dille canto é o menú. 9 euros. 9 euros, que incluye o café, que o teremos posto nas mesas que nos dispoñan por aí. E dille onde era? Bueno, na Facultade de Veterinaria. Pero, bueno, tamén podemos ir en comandita, seguidernos unhos aos outros e acabose. Seguide a quen vai a comer, non vai a ser a hostia. Entón, pois eso, simplemente é así. Despois hai unha serie de xente que vos iba a decir este home, os que participaron por aí, que neste caso, é dicir, cada un pagaría o seu, salvo os afortunados que aquí o presidente noso honorario decida que nos dará un ticket, e ese ticket, en lugar de pagar, pois pasa yo ali a que nos sirvan na cafetería e xa está, vale? Os demais, 9 euriños na mao e punto. Nada máis, e a comer. Bueno, pois moi ben. Temos 10 minutos escasos para o coloquio, co cal vos pediría que vos animedes a facer algún tipo de comentario de pregunta. Eu, bueno, queda un pouco mal, pero quería facer unha... Eras Tamara, non? Sí. O teu nome. Que chama a unha estudiante de nutrición, bueno, non sei se eres de Lugo ou vives, que chama a unha estudiante de nutrición de Lugo a querer continuar ca súa explotación? Se podes contar un pouquiño. Bueno, o que vos contaba antes é que eu, pois, como nunca me orientei a traballar na ganadería de meus pais, non? Por eso estudiei nutrición. Contáballes antes, cando estudiaba nutrición, eu ao mesmo tempo traballaba de camarera para irme pagando un pouco os estudios, o piso e todo isto. Entonces, en ese momento foi no que me din conta de que eu non quería traballar con xente. Entonces, o que fixen foi reorientarme un pouquiño e estudar un máster para poder traballar en industrias alimentarias. Cando estaba estudando no máster foi cando o meu irmán empezou a sembrar a semente de vamos montar unha ganadería, vamos ampliar. A idea estaba aí, pero eu, que xa había feito unha carreira, que estou agora metida nun máster, eu que quería era probar o que era traballar no que eu estudara, porque non o fixera nunca. Empecé a traballar e, bueno, o estrés era bastante máis elevado ao que eu estaba acostumbrada, dificultándome ter unha vida tranquila, que é o que eu medrei, o que eu sempre quixen. Case che diría que foi un pouquiño eso, a presión e o estrés do traballo que eu creía que quería. Moi ben, hai máis preguntas? Gracias. Gracias. Vos recordo o nombre, é dicir, José Julio, José Manuel, Tamara e José Antonio. Adiante, Kiko. Eu a José Julio, porque ademais conocino de maneira absolutamente accidental, non? Que é o que te levou a
abandonar Barcelona ou algo no entorno de Barcelona e volver a Couso. Bueno, pues yo en Barcelona estaba muy a gusto, pero ya de pequeño venía siempre de vacaciones aquí, me he criado prácticamente aquí durante los 3 meses de verano, incluso en invierno también venía de vez en cuando siempre me he sentido muy a gusto con esa tierra y me he sentido muy querido siempre aquí y gracias a eso y luego cambiar también de calidad de vida, ¿no? Porque Barcelona al final es una ciudad y el estrés pues te acompaña a todos lados, ¿no? Y aquí vives como un poco más relajado y a la hora de poder criar y cuidar a mis hijos, considero que aquí podían vivir mucho mejor que allá. Pero, bueno, eso, ya está. Eu queria preguntar a José Manuel, porque ali onde estás, está claro que non vas a ter problema en arrendar as fincas, mesmo incluso podería ser que ao mellor algunha explotación se alugase a nave ou para recría, ou bueno, quero dicir que aínda que a explotación non continuase como unidade, o resto, vamos, ali onde estás vai a ter demanda, entendo eu, non? Por lo menos, bueno, claro, dependendo canto tempo tardemos, non? Pero eu creo que de inicio, a día de hoxe, habería demanda. Entón, eu queria che preguntar se ti che faría unha ilusión ou terías un desexo maior de que aquelo continuase existindo como explotación ou se realmente tampouco é que teñas unha preferencia especial por eso se as terras chas leva alguén e incluso consigues que alguén tamén leve as instalacións, pois para ti non hai diferencia entre que aquilo siga sendo unha explotación, digamos, individual ou que se vaya distribuindo entre os que quedan, que o vayan utilizando por separado. Non sei se me expliquei ca pregunta. Sí, bueno, eu creo que o máis importante sería que seguira en conjunto todo. Porque, bueno, foi do que eu vivín, do que eu luchei e gustaríame que seguira un pouco, que non quedara aquelo a telarañas. Algunha outra pregunta? Eu para o da pastoriza para min tamén eres o que se peche unha explotación de leite de 60 vacas produce un dolor persoal como técnico porque considero o paradigma da sostenibilidade. Creo que con 60 vacas é un modelo moi no que eu coñecín, seguramente será o teu caso, vin explotacións familiares moi asentadas, moi equilibradas a nivel de inversión, moi equilibradas a nivel ambiental, moi equilibradas a nivel de maquinaria. Entón doeme, porque digo, joder, ao mellor me estou equivocando, non? Por lo tanto, tú notaches, é unha pregunta bastante persoal, pero eu tamén son gandeiro, notaches que sintes presión polo excesivo crecemento ou polo gran crecemento das explotacións do teu entorno. O sea, iso afectouche negativamente, dicir, eu teño as miñas 60 vacas, estou ben, pero, claro, que estes que están en 300 e en 400, eu, como técnico, dudo que estean mellor, pero aparentemente son outro modelo. Non sei se me expliquei, ou se a pregunta é demasiado persoal, por favor, que en plena liberdade non me respondas. Non é problema, eu non sinto impresión porque medraran os outros. Genial. Porque tampouco na zona onde estamos nosotros non hai moita máis maneira de conseguir terra. Entonces, bueno, a non ter terra é tontería meterte máis ganado. Bueno, as explotacións non é tampouco dicir teño 300 ou teño 30. Tamén depende un pouco desas vacas o que estén dando de rendimiento, o leite que den e o beneficio que tú lle saques. Ás veces é cada máis rentable unha de 30 con a de 60. Entón, eu creo que hai que intentar tamén que a explotación dé o rendimiento mellor posible. O sea, que tú ca dimensión da túa explotación estás conforme, non? O sea, gustache esa dimensión, vela manexable, vela axeitada. Sí, porque é unha explotación que se pode levar casi familiar, se non fora por ter unha calidad de vida.
hasta a min rendiume, estudiei 2 nenos e sin problemas. E temos unha calidade de vida bastante boa. O único que non temos é que temos que ir 365 días ao establo. Ese é o problema. Pois moitas grazas pola resposta. Dá tempo para unha última pregunta. Non sei se alguén se anima, se non a fago eu. Bueno, pois logo... No, bueno, como conozo o caso de Barreiro, pois tamén eles teñen entre os que quedan, que das 7 explotacións, me parece que hai na parroquia de Leite, pois van quedar 3. E o caso é que están plenamente operativas. Bueno, había que lle preguntar a Xosé Manuel, que non ten por que dicilo, canto lle pagou de IRPF o ano pasado, non? O sea, que eso dache unha idea de que o sistema funciona ou non. Pero, sobre todo, eles hasta agora estuveron funcionando dunha maneira moi colaborativa entre varias explotacións, non? O sea, quero dicir que, incluso o que fala da calidade de vida, pois tamén se permitía porque os amigos, os veciños, pois tamén durante X días, pois tamén xestionaban o sea, tiñan intercambio na xestión das explotacións, non? Non é así. Estou falando con Moreno e con os chicos. Bueno, a ventaxa é que temos entre 2 explotacións que temos un carro mezclador a medias, cada semana fai a comida para todas as vacas das 2 explotacións. Entón, bueno, unha semana máis ou menos ten libre, ou se tens un problema un día, intercambiamos. E pois tamén intercambiamos unha semana para ir uns días de vacacións. E é a única ventaja, pero somos 2 explotacións. Empezamos 4 e quedamos 2. Alguna pregunta máis? Eu, para José Antonio Palillo. Nun hipotético caso de que tivésemos unha escola de pastores ou algo así, ¿no? Cerca aquí en Galicia, e houbera alguén que quixese empezar a traballar no agro e dixera, veña, pois me vou con Palillo. A ver, cabería a posibilidade de que ti dixeses, veña, pois alguén de fora que pode coller a miña explotación e non pensar o mellor nos sobriños ou alguén que non sabemos o que pode pasar. As fincas son da unidade familiar, primeiro teria que ter o consentimiento dos familiares e despois o que surgira. As fincas non son miñas solas, son dos 3 irmãos que somos. Por mí sin problema, pero por aí. Moi ben. Algunha outra quedaba por aí? Se non fago a última para Tamara. Recollendo o guante do que dicía Marcos, de que aquí se fan estudios de satisfacción, eu che quería preguntar se podes valorar cal é a vosa satisfacción ca decisión tomada. A túa ou ao teu irmão, dun ao 10? Agora, aínda que o comezo foi duro e complicado, agora eu creo que os dous estamos plenamente satisfeitos ca decisión tomada. Sí, excelente. Moi ben, pois moitas gracias. Bueno, creo que podemos dar xa por terminado este coloquio e pasamos xa ao que sería a última fase.